Moi boas, míster, unha semana máis por aquí. Bueno, xa comenzamos o que ven a ser agora a segunda volta, así que xa, aunque faláramos fai uns días de como foi a primeira volta para ti, quero que me comentes, agora xa se pode falar oficialmente, un valor que me poñas unha nota do equipo nesta primeira volta. Boas tardes. Pois, non sabría dicirche, un 9. Un 9 e medio. A ver, excelente. Unha primeira volta moi boa, 33 puntos, é unha puntuación moi alta. Non lle dou un 10 porque na casa podemos estar mellor, pero bueno, aún así moi boa a primeira volta. Xa poñéndonos un pouquiño máis en tesitura desta semana, visítenos o Boiro, rival que por nomes de xogadores individualmente estamos falando dun equipo moi fuerte, pero que non lle ven de salir as cousas hasta este momento. Teñen toda a segunda volta para poder emendar todo o sucedido na primeira e ven con moita necesidade. Equipo moi peligroso, cambiaron de adestrador. Como valoras ti este encontro? Pois, bueno, o que dixo é un equipo moi peligroso. A verdade é que era un equipo feito para estar na mitad de tabla alta, estar aí con opción de meterse en playoff, invertiron moito en xogadores moi bons e contrastados da categoría. Bueno, é un rival moi perigoso porque aparte co cambio de adestrador non sabemos nada deles, non sabemos que van facer, non temos tampouco moitas referencias, pero bueno, nós contamos estamos ben, aquí na casa somos un equipo forte, temos que estar ben, e se estamos ben, pois xogaremos nas nosas armas, eles é certo que teñen experiencia, teñen xogadores moi bons, e principalmente co cambio de entrenador, pois van a andar unha marcha máis seguro que a semana pasada, porque sempre cando hai un cambio de adestrador, pois todos os xogadores queren demostrar, queren que se lles vexa, queren volver como un reinicio no equipo, bueno, é o que dis, fai un equipo moi perigoso. Xa falando un pouco dos xogadores lesionados, esta semana recuperamos algún? Bueno, non, Jaichenko é certo que xa ten máis adestramento, xa está para xogar, a semana pasada, a verdade, bueno, estaba moi xusto e preferimos que non xogara nada, esta semana xa está, Juanín pois sigue evolucionando ben, xa tuvo minutos, bueno, Caraván sigue adestrando, pero aínda non está, bueno, a ver se para a semana podemos ter. E xa para rematar, quero que nos comentes un pouco por encima que para vos esta fin de semana, xa o primer partido desta segunda volta, que esperas ti? Pois espero un partido difícil, un partido moi duro, espero estar mellor que a semana pasada, non os fomos nin eu nin os xogadores contentos, queremos estar ben, queremos xogar ben, por suposto queremos gañar, sabemos que temos que volver ao noso ritmo, a darlle moito ritmo con balón, a apretar arriba, a robar, a transitar, temos que estar mellor, o sabemos, son os xogadores, bueno, a ver se dá e a afición está contenta con nós. Moitas gracias. A ti.